Como hoxe estamos dando cante, uns máis ca outros, algúns darémolo moito máis ca outros, trouxemos un xurado, que mellor xurado cos recanteiros da edición pasada do concurso de recanteiros do lugar da Televisión de Galicia, que se van presentar eles mesmos e van dicir a que comarca representaban. Adiante. Yo soy Erea y vengo desde Salvaterra de Miño. Aí van pasando como vos compañeiros. Rosana e representaba a Terracha. Bueno, eu son Hugo Torreiro e representaba a Coruña. Eu son Rocío e representaba a Raia. Eu son Tami e representaba Ourense Norte. Que boiños parecen así, Sí. Todos disciplinados. Sí, e ademais din representaba porque son os recanteiros da edición pasada, non é que agora se arrepintan de ter representado as súas diferentes comarcas, non? Despois, a ver, quen quere falar? Aí vai o micro de volta para lá. Polo que vexo. A ver, tocouche. Falas ti, despois do teu paso polo lugar, notaches un cambio na túa vida? Bueno, pois a verdade é que sí, Mais que... mozas, o mellor? Non, mozas non, que si eu teña... onde tes a túa, perdón? Era que representaba a Santiago. Está na casa, sinto, non era... Hola, ya mira. Un biquiño para non era por liala, non? Non, pero a verdade é que sí, que hai moitas máis oportunidades. Eu creo que bueno, pois portas que se abriron, camiños que están aínda por recorrer e bueno, creo que como eu, pois moitos deles en orquestas ou facendo cosas por a tele que estamos todos. Falando de camiños, diso ides falar, verdade, na vosa canción. Hai un longo camiño. Sí. Gracias por estar aquí. Levo o micro. Con vostedes estes recanteiros fantásticos. Vou por aquí detrás. Hai un longo camiño, liberdade e idea, pero paga a pena descubrir que se pode chegar. Hai un longo camiño, é ben malo de andar, pero sempre haberá alguén xunto a ti, no mesmo lugar. Camiñar e arriscar, camiñar e arriscar. Hai un longo camiño, liberdade e idea, pero paga a pena descubrir que se pode chegar. Ourense Norte. Que boiños parecen así, Sí. máis ca outros, trouxemos un xurado, que mellor xurado cos recanteiros da edición pasada do concurso de recanteiros do lugar da Televisión de Galicia, que se van presentar eles mesmos. Pontevedra, correr a San Silvestre. Ui, que ben! Sí. Entonces, para facer fame e apetito con tacóns, pois a partir das 5 da tarde na Praza de España en Pontevedra, todos aqueles que queran animarse ou que queran ver, vai ser a carreira de San Silvestre en Pontevedra. Un xeito diferente de ir preparando esa cena de Noitevella. Verdad? Eu vou, seguro. Como hoxe estamos dando cante, uns máis ca outros, algúns darémolo moito máis ca outros, trouxemos un xurado, que mellor xurado cos recanteiros da edición pasada do concurso de recanteiros do lugar da Televisión de Galicia, que se van presentar eles mesmos e van dicir a que comarca representaban. Adiante. Yo soy Erea y vengo desde Salvaterra de Miño. Aí van pasando como vos compañeiros. Rosana e representaba a Terracha. Bueno, eu son Hugo Torreiro e representaba a Coruña. Eu son Rocío e representaba a Raia. Eu son Tami e representaba Ourense Norte. Que boiños parecen así, Sí. Todos disciplinados. Sí, e ademais din representaba porque son os recanteiros da edición pasada, non é que agora se arrepintan de ter representado as súas diferentes comarcas, non? Despois, a ver, quen quere falar? Aí vai o micro de volta para lá. Polo que vexo. A ver, tocouche. Falas ti, despois do teu paso polo lugar, notaches un cambio na túa vida? Bueno, pois a verdade é que sí, que... Mais mozas, o mellor? Non, mozas non, que si eu teña... onde tes a túa, perdón? Era que representaba a Santiago. Está na casa, sinto, non era... Hola, ya mira. Un biquiño para... Non era por liala, non? Non, pero a verdade é que sí, que hai moitas máis oportunidades. Eu creo que bueno, pois portas que se abriron, camiños que están aínda por recorrer e bueno, creo que como eu, pois moitos deles en orquestas ou facendo cosas por a tele que estamos todos. Falando de camiños, diso ides falar, verdade, na vosa canción. Hai un longo camiño. Sí.
Gracias por estar aquí. Levo o micro. Con vostedes, estes recanteiros Vou por aquí fantásticos. detrás. Oh. Hay un longo camino, libertad de ideas, pero paga la pena descubrir que se puede llegar. Hay un longo camino, es de malo de andar, pero siempre habrá alguien junto a ti, no mismo lugar, caminar y arriscar, caminar y arriscar. Hay un longo camino, libertad de ideas, pero paga la pena descubrir que se puede llegar. Hay un longo camino, es el malo de andar, pero siempre habrá alguien junto a ti, no mismo lugar, lograr lo perdido, cada quien con su vez, siempre tendrás primeros que romper, empezarlo otra vez. Hay que arriscar, caminar y arriscar, hasta cruzar lo mar. O espantoso es subir, es llegar más allá. Este mundo puede ser mejor cuando mires a teu alrededor. También hay que andar los caminos que te levanta o sol.